Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa cuarta tempada, que últimamente estou intentando dicir os números de programa, pero como o mundo da farándula vai como vai, e a veces unha conversa sale antes, outra despois, e pasan cousas entre medias, pois da igual, conversa número, o vedes no título, tempada cuarta, que está quedando moi, pero que moi chula. Disculpade hoxe a xente que estás empezando a verme aquí en grande, porque teño os focos mal colocados, porque veño de gravar unha conversa fora daqui da casa, e levei todos os bártulos e non me deu tempo a colocalo en condicións, pero bueno, eso non é importante, porque o importante é que hoxe temos a unha, iba a dicir nova banda, porque é nova banda, pero xa levan tempo tocando xuntos, pero bueno, son novos porque están sacando novo nome, novo traballo e están presentando cousiñas cun dos produtores que a mí me encantan. Eu non sei se dos mellores produtores de España, pero seguramente estén no top de produtores que hai agora mismo traballando en España. E vou calar a boca porque xa vos vou a poñer en pantalla, porque hoxe temos conversa con Pulpa, os estades vendo xa a Nelson e a Juli, parte da banda. Que tal, como estamos, rapaces? Moi boas. Encantado, es un placer estar contigo. Sodes parte da banda. Hai que dicir unha cousa que andaba tamén Alberto aí para intentarse conectar, problemas técnicos e non puido estar, así que dende aquí lle mando un saludo moi afectuoso e queda convidado para que cando presentedes máis cancións ou cando este o traballo completo ou cando haxe outras cousiñas, pois se vos quedes contentos, lóxicamente, facer outra conversa e aí xa miramos con máis tempo para que se poida solucionar os problemas ou outra plataforma ou calquera cousa. Así Claro que que xa sí. queda aí feito o convite. Eh, Dicía que joder, sodes Pulpa, sodes unha banda nova, pero realmente xa levades un tempiño, uns cuantos anos, non? Con outras formacións tocando e facendo música. Non me equivoco, non? Con eso. Home, con outras formacións levamos casi toda a vida. Diríache que case o mesmo grupete de xente, sabes? A ver, poden cambiar se a xente vai e ben, pero bueno, sí, levamos moitos anos tocando xuntos. Sí, dende rapaces, dende eu que empecé co baixo aos 17 ou por aí, e xa me unín xa dende aquela con Nelson e Javi tamén noutras formacións e íbamos e viñamos, sabes? O mítico. Estás con uns nunha banda, con outros noutra, e despois te xuntas Es, e Esas problemáticas un pouco non problemáticas, pero esas cousas de que todas esas bandas que comezades, todos os artistas solistas, toda a xente que empeza a tocar cos colegas ou con xente que vai coñecendo polo camiño, que claro, compaginar vidas personales, compaginar vidas laborales cunha banda, ter a motivación, ter o tempo de gravar, de actuar, estas cousas que moitas veces complican que non se poida seguir o ritmo que a un lle gustaría, non? Sí, é máis, eu diría que coa idade cada vez é máis difícil. Mm, sí. sí, Eh, cada un ten a pero súa. bueno, a cuestión é que a ilusión permanezca. E ao final é unha excusa para compartir a túa pasión con xente a que lle gusta tanto como a ti, e iso é o que é a masa, non? Que mantén un pouco a cousa unida. É que, sen dúbida, sen diversión, sen bo rollo entre a xente, non tería sentido poñerse a tocar, non? Xa non digo ahora que estás publicando cancións e xa este traballo, a parte xa de Pulpa adquire un pouco un toque máis, vamos a decir, profesional, pero xa todos os anos anteriores, se non hai bo rollo, se non estás ben cos colegas, non ten sentido nada, non? Home, claro, mira, tío, eu podo tocar cun mal músico, e teño tocado con miles, e de feito, incluso me podería considerar eu un músico moi limitado, pero cun gilipollas, por moi bo que sexa, sabes, non toco nin de coña, ese é un pouco, eu creo que todo o mundo, non? Todo o mundo ten un pouco iso. Sí, o Bueno, primeiro é estar cómodo cos compañeiros e iso é esencial, sabes? No, en calquera proxecto, estar cómodo, sentirte un máis e entre todos, pois, pasalo ben, reunirse e esa é a maxia da música, eu creo.
primordial. Bueno, dicía eso con gilipollas, non? Se de igual hai moitísimos cartos polo medio, hai millóns, e te din, como por exemplo os Oasis agora, que hai moitos cartos polo medio e se reúnen, que non sei eu se solucionarían os seus problemas, aí se pode levar Pero distinto, non? son irmáns e son os dous gilipollas, polo tanto, sabes? Se, Negativo con negativo, compensa un co outro, non? Compensa un co outro. claro, sí. Dicía ao principio que estás presentando cancións, saliu xa unha primeiro sinxelo, ahora este venres 14 saliu o segundo adianto do disco que ven en camiño, un disco, un traballo e un proxecto o de Pulpa, que se non me equivoco, eu estive aí bichando un poquinho cousas sobre vos, está feita na casa, está feita con Guille Mostaza. E, se non me equivoco, a ver se non me tiro o triple, que andiven aí mirando un poquinho, como digo, echando un poquinho de cousas, o voso nome e un pouco a identidade do proxecto saliu de cando entrachedes a gravar, non? Que entraches a gravar cunha idea totalmente distinta do que agora. Sí, sí, sí. A ver, a idea non era distinta. Eu penso que Guille Mostaza o que foi é sublimar a idea que xa había aí, sabes? Coller o que había e facer que mellorase. Realmente o cambio foi para ben, pero se respetou moito a esencia das pistas que lle mandáramos. O nome sí que non lo puxo el, sabes? Porque non dábamos encontrado o nome, porque, a ver, ti sabes como é iso. Todos os nomes guapos están pillados, sabes? Se estivera libre Nirvana, está feito xa, sabes? Pero, estivemos como, pero canto, 6 meses ou por aí, buscando nomes, soltando nomes, cada Sí, a un ver, coa súa historia, imposible. entramos ao estudo como maneira e con ese run que tiñamos xa de fai tempo de que isto pensando que estas cancións, esta nova fornada de inquedanzas musicais pois non tiñan moito que ver co que era maneira no seu tempo e de darlles unha volta de tuerca e cambiar nome e tal. Pasa que estábamos aí sempre discutindo, dándolle voltas e non dábamos coa tecla, digamos, e foi precisamente durante a grabación que eso, con Guille, pues eso, tormenta de ideas e de repente ocurriuselle así. Vosotros tenéis que ser pulpo. Primeiro nos decía pulpo. Pero despois, bueno, Tormenta de ideas, el tipo lo tuvo acabou claro. E, e El sonaba tío nos ben e decía, tal, e bueno. pam. é que, cuidado, o do nome, joder, pode parecer, a xente lle pode parecer mellor unha tontería, non? Pero unha que moitos nomes están pillados. Ou, se non están pillados, para posicionarte e aparecer en búsquedas é complicado porque igual pos o nome X e pos en Google e aparecen noticias dun fulano que foi escritor ou que non sei que ou moitas destas cousas. E despois que, claro, non é simplemente poñer un nome porque sí, senón que identifique algo ou que teña algunha cousiña, non? Que polo menos vos digades, pois sí, estamos contentos co nome e é por isto, non? Que claro, non é simplemente dicir, pois, isto, non. Ten que haber un certo sentido, ou neste caso que Guille vos convencese para que fose este. Bueno, sí, pero Claro, tamén ao final a min acabou de convencerme porque sí que é verdade que é como unha nas estas novas cancións e como foi a grabación, sí que penso ás veces, bueno, pois ao final sacou o xugo, a esencia da banda, sabes? O que viñamos facendo, que non encontrábamos igual un camiño, unha identidade para este traballo, pero que ao final, pois, soubolle sacar todo o sabor, digamos, e bueno, pois esta nova etapa empezou así. E claro, porque eu dicía que a mí me parece un dos mellores produtos que hai agora mismo. De feito, está sacando tamén agora paralelamente traballo con xente que viu por aquí pola canle, como os meus queridos e adorados Vela Palma, que volverán tamén a pasar por aquí. Viñeron fai un ano e medio casi Ah, e volverán agora co seu disco xa
recén saído no mercado, tamén traballou con outras mulleres que espero que veñan por aquí tamén, como son Jordana B, que tamén sacan disco agora, e tamén estiveron traballando con el, e máis a doutra tanta xente que pasou por a súa casa. Como foi chegar a el? En que momento decidiches vamos a traballar con Guille, e se foi tan claro que ia a ser con el ou foi tamén un pouco tormenta de ideas de con quen traballar? Non, mira, nós tiñamos claro dende facía uns anos que nos gustaría haber vivido nos gustaría poder vivir a experiencia de gravar cun produtor, sabes? Nun estudio chulo e tal. Pois, nun principio tivemos pensamos en varios produtores. A ver, Guille Mostaza, por suposto, estaba entre eles, non? Eh, pero sí, ao final nos deixamos bastante levar polos traballos que tiña, pero tamén polas condicións do estudio. A verdad é insuperable, sabes? Despois de ir tamén che teño que decir que o tipo é un tío cojonudo, sabes? A verdade é o pasamos de puta madre, sabes? Pois foi unha Sí, grabación para recordar sempre, sabes? sí, a ver, Ainda con todos pero moi ben. si nos coñecíamos tamén, tiñamos a referencia dunha rapaza que ata fai pouco tiña un proxecto e chamaba Astroguel, non sei se Sí, lle sona, María Jesús sí, Cabana, sí, que eu sí. tocaba con ela na banda e gravou ali os seus 2 discos e nos deu tamén moi boas referencias del e tenéis que ir porque son a xente maravillosa tal e o estudio está moi bien tal. E bueno, e ao final nos decantamos por eles e foi un acerto completo porque eso, tanto Aitana, que é a que leva a casa, o estudio, as contratacións e tal, e a comida que fai que é deliciosa e nada, eso, o aloxamento, a experiencia en sí de estar nunha casa, o sea, todo, o sea, moi cómodos e moi ben tratados e vamos, moi repetiríamos, non? Porque esta é a vosa primeira experiencia cun produtor? Nunca antes Sí. entrades nun estudio así desta maneira a gravar nada cos outros traballos? No, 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 que va. Claro, é que Sí, A foi a ver, primeira vez que gravamos así deste xeito, vamos, antes fóramos gravar con maneira do EP e tal, pero fora un estudio aquí local e non fora con esa labor, o sea, no, o fixemos nós e producimos, gravamos pero deste xeito, o sea, desta vez foi o pack inteiro, digamos. Claro, que ao final estar cun produtor é un pouco tamén como o que falábamos ao principio, no? Ten que haber máis alá de que sexa un produtor magnífico, porque produtores hai moi bons, hai produtores que son máis expertos en rock, produtores que son máis expertos en pop, produtores que son máis expertos en no que sexa, ou teñen X forma de traballar, máis alá de eso tamén que haxa esa conexión, non? Que alguén vos fale ben, neste caso de Guille, que vos a hora de contactar con el e caso a xente, pois que digades, joder, pois sí, creemos que podemos traballar, non? Porque ao final pode ser unha casa da hostia, pode ser unha comida incluso da hostia, ter unhas camas increíbles para dormir ali ou o tempo que estás ali, pero se tamén a hora de traballar con el non hai feeling, supoño que tampouco a experiencia será como, joder, pois pode salir un tema moi guai, pero a ver o que pero estamos incómodos tamén, non? a ver, é difícil, non ter feeling con el. A ver, é un tipo que ten o cu pelado de gravar. Na súa época el tamén tuvo os seus grupos e sabe que se pasa mal gravar. Que hai pasta en xogo, hai un tempo definido, os músicos sabemos pasalo, é moi bonito, pero tamén hai moitos nervios. Entón, el eso o manexa moi ben, sabes? Eso decía Juli, que un produtor tamén ten que ter un lado de psicólogo, sabes? Ten que un pouco saber manexar a banda. En eso o tipo, claro, é un maestro, joder. E Sí. estás ali, vamos.
te crees que Pero, estás facendo un disco histórico. É así, aparte sabes? que do que os primeiros correos, cando me recordo cando lle pasamos como 20 temas ou así que tiñamos maquetados, e xa a primeira resposta con un correo enorme explicando punto por punto o que parecía de cada canción e o que tiña pensado máis ou menos xa rodando a cabeza, xa ves que o tipo o Que controla. os tomou en serio, claro, porque, joder, Claro, se que fixo un testaco da hostia e que escoitou sí, e sí, sí. seguramente varias veces para mostrar a súa idea. Hostia. Analizou ben todas as cancións e ves que a min xa me deu bon feeling, sabes? Ese análise que fixo, que lle gustou tema por tema, tal, e dixo, bueno, pois eu creo que vou tranquilo para o estudio, sabes? Porque eu creo que vai sair ben. E efectivamente, saí ben. E depois salí eso, é moito esa función de psicólogo, non? Dos produtores, que o que fai moi ben porque el tamén nos decía eso, que a experiencia del mismo cos seus proxectos de fai anos non fora moi alá, non moitos estudios, sabes? E el precisamente quería facer un estudio e ser produtor de outro xeito, que a xente se sentira cómoda e segura e foi así, foi rodado, o sea, foi un placer. Claro, porque xa é moi complicado o mundo da música, non? Vos tedes o culo tamén pelado, porque imagino que cos outros proxectos entre unha cousa e outra, pois xa sabedes un pouco como funciona a industria, polo que vexo tamén, lóxicamente, coñecedes outra xente que tamén xa sacou discos, xa o tema de publicar de todo isto, xa seguro que sabedes máis ou menos como vai o asunto, para que polo menos todo o proceso ata chegar a parte de presentar discos, de tocar e estas caralladas todas, pois que sexa unha experiencia que digades, vale, pois o camiño ata chegar a isto mereceu a pena, non? Que sexa un bo recordo, máis alá do que ahora pode ir pasando co tempo, que digades, pois joder, nos metimos aquí que guai, que ben o pasamos. Sí. É que ver, todo é o camiño. O camiño é todo. Sabes? Porque, a ver, vamos ser sinceros. Eh, o 99,9% dos músicos non imos ser Led Zeppelin nunca, sabes? Entón, o que é o máis bonito de todo é disfrutar o camiño. Ir facendo o camiño e intentando non frustrarse, nin ter expectativas tampouco desbordadas, non? Aínda que por dentro ti sí que penses vamos tocar en Wembley, sabes, non podes ser tan subnormal como para pensar que daqui a un ano vas a ser Ar de Bogotá, sabes? Eh, todo é o camiño, ir disfrutando cada experiencia que teñas, intentar non queimarse, porque isto de ser músico hoxe en día ten un lado moi malo, que é unha parte enorme, enorme, enorme do traballo é o que estás falando ti, a promoción, todo eso, darte a coñecer. E eso é un traballo que é un coñazo, non é un traballo bonito, é un traballo que queima bastante, ou polo menos dende a miña opinión, dende o meu punto de vista, non sei que che pode decir Julio. Sí, a ver, a nos que nos gusta a música é tocar por aí, está claro. Iso é o primeiro. E bueno, isto con a fase esta da grabación, pois xa quedou aquí gravada nas nosos cabezas e nas nosas mentes e no corazón e estivo moi bonito. E depois agora, claro, se queres seguir un camiño coherente, que teña percorrido, pois é difícil este lado oscuro, non? De currar, bueno, isto as redes, nos a parte xa nos collen unha xeración un pouco que xa non somos cativos, digamos, bueno, que se fai un pouco costa arriba, pero bueno, máis ao ritmo que podamos, sabes, ir intentando sacar unha pequena xira, facer algún vídeo, o que se poña por diante e pasalo ben, nada máis. Pero mira, dicían eso era unha cousa que é un pouco certa, non? O feito de, dicían lóxicamente que disfrutar do camiño e que cada paso que sexa bonito e que merezca a pena, pero que dicía que no fondo
hai ese pensamento, non, de que sí que ides a tocar en Wembley, sí que igual en un ano podes ser de Bogotá, sí que tal, porque, oye, lóxicamente, se vos non pensarades que tedes algo entre as mans que merezca a pena, xa non faríades nada, non? Me refiro, lóxicamente, hai que saber que isto é moi complicado, hai que saber que igual de primeiras non funciona, pero de repente sale unha canción ou alguén te pon nunha radio ou alguén non sei que e empezas a despegar, que podes despegar moito e baixar un pouquiño pero volver outra vez para arriba, sabendo esas cousas, pero lóxicamente tedes idea de que o que estáis a facer merece a pena, non? Porque senón imagino que non iríades a gravar e facer todo o que estáis a facer. Sí, a ver, eu penso que tamén o tema de vou tocar en Wembley é un pouco ser capaz de manter a ilusión, sabes? Non, pero sendo moi realista que cos pés no chan. Hmm. Nos o que o de gravar nun estudio non o fixemos pensando que íamos ser Ar de Sí, sí, Bogotá. sí, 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 O claro. fixemos pensando en, sería unha experiencia increíble. Como quen vai a Disneylandia, Ese tío, regalo para sabes? vos, non? Ese autorregalo. De dicir, pois mira, Claro, a banda nosa, pois vamos a gravar un estudio, xa está. sí, sí. Pero o que diste me molou que te fixaras, porque eu é algo que sempre dixen, tío. O que non se pode deixar é de ser soñador cando estás nun grupo, entendes? Hai que entender que tamén é un pouco o patio de recreo. Isto non o podes tomar 100% como se fose un traballo, porque entón o único que vas que che quede é darte de hostias contra a realidade. Tes que ter ese lado soñador, ese lado de imaginarte cos teus colegas, dando unha gira por aí mundial, tal, non sei que, esa ilusioncilla non a podes perder nunca, tío, senón deixao. E fai versións porque vas ter moitísimo máis aí apellido, tío, sabes? Máis curro, dende logo, eu teño xente que coñezo que se dedica a cantar versións e xente que quero moito, e moitos deles se dedican porque non teñen tempo nin circunstancias para poderse meter en outros proxectos, que non isto, lóxicamente, non é nada en contra pola miña parte de hacia eles, non? Pero é máis, No. lóxicamente, máis fácil facer versións, bueno, máis fácil, tens máis posibilidade de acceder porque ao final estás tocando sempre cancións que a xente vai a coñecer, non é aparecer como un produto novo que a xente moitas veces somos. Eu non, porque eu creo que o que fago está demostrado que me gusta coñecer cousas, pero moita xente é reticente a sale unha nova banda, vamos a escoitala, vamos a ver en directo, e é un pouco tamén putada, non? Que eso, joder. Uf, eso é moito traballo. Hoxe en día eso, para conseguir que alguén decida mover o cu e vir verte como banda que non coñecía de antes, decir, se ser banda dun amigo ou tal, eso é un traballo da hostia, tío. Eso é un traballo da hostia. A ver, tamén hai que entender que supoño que habrá propostas máis interesantes que outras, sabes? Non podemos que deixar de pensar que o talento sí que é algo que existe. O sea, non é o fundamental, nin para, o sea, para nada o fundamental, e menos hoxe en día, pero sí que hai, por exemplo, xente que ten unha voz especial ou que ten algo que atrae moito. Entón, ti se non tes iso, pero, por exemplo, tes música feita por ti, que pode ser que tenga algo interesante, tes que traballar para promocionalo. Sabes, aínda que non sexas un crack, é só difícil hoxe en día. Sí, Sabes, bueno, fai anos que era así, tío. Eu acórdome cando empezáramos con Maneida, non era raro encontrar salas medio cheas non sendo ninguén, porque a xente tiña algo máis de curiosidade. Eu penso que a pandemia fixo dano dende ese punto de vista, non sei. Non, Sí que é Sí, certo igual que, un bueno, a escena, sobre todo salas e tal, está un pouco complicada, non? Bueno, eu moitas veces me gustaría ir máis do que vou ás salas e fago ese mea culpa moitas veces, pero sí que é verdade que iso, que a xente como que lle custa un pouco eso, descubrir cousas novas, tal. é Entonces, complicado. É sí, complicado e despois, por exemplo, pode pasar como este pasado fin de semana que na Coruña, nun mismo fin de semana, venres e sábado,
coincidiu Carolina Durante, estaba aí co grupo, estaba Traxe, estaba Sabela, estaba Andalova e outras rapazas daqui da Coruña Leria, tamén tocando todas xuntas, había unha oferta moi guapa, Moi pero ben. toda concentrada justamente outro fin de semana non hai tanto porque, pues, lógicamente, oye, non se pode tocar, as bandas igual non poden, pero é como, joder, tamén justamente un fin de semana que había moitas cousas guapas aquí na Coruña e, pois, para min, por exemplo, jodeu unha vida porque eu teria ido a todos os concertos que nomei e só puiden ir Claro, ao de Bántalo Valeria e de Sabela no Garufa cando te digo, oxalá podía ter ido a ver a Traxe, poder ter ido a Carolina todo, todo. Durante, a ir co grupo e é como, mierda, joder, que tampouco me podo multiplicar e pois tamén, oye, os cartos ao final cada un sabe tamén a súa situación, non? Lógicamente, eso tamén influe. Mira, estaba pensando agora, porque ahora antes de preguntaros máis un pouco polos temas, un pouco para que presentedes ou faledes deste disquiño que ven en camiño, do que lóxicamente se pode contar, non? Porque sempre hai que ir deixando pinceladas do que vaya a salir, porque, claro, ahora pode haber alguén que está aquí vendo esta conversa, non? Estamos falando de verbos en directo, estamos falando de ir a un concerto e demais. No voso caso, hai unha oportunidade moi reciente tamén de poder vervos tocar, de poder vervos cantar, de poder vervos facer musiquiña, porque, se non me falla a memoria, estivechedes aí ca xente de Envilo aquí na tobeira de Oza gravando unha sesión que sempre que vides algún grupo que pasachedes por ali ou ides a pasar, eu sempre recomendo o traballo da xente de Envilo porque están facilitando un espacio moi guapo, que a tobeira de Oza aparte é espectacularísima, para poder tocar en directo, para que podes presentar o traballo. Que foi para vos tamén un pouco esta aposta, non? De que vos chamen deste sitio, poder tocar desta maneira, como foi esa experiencia? Pois mira, o primeiro que nos sorprendeu deles é a pasión que poñen no tema, porque dá igual o grupo que sexas, eles pillan, te montan un pedazo de escenario intentan facelo, pero vamos, como se fose aquelo Tiny Desk. Que realmente E logo eu aparte, tenides coruñés ou galego, coruñés porque se fai Sí, aquí, sí, pero sí. é casi o mismo, joder. sí, sí, é a hostia, o sea, moi guai. E aparte o que me molou mazo, tío, é poder comprobar, tío, que é xente que pese a haber grabado moitísimos concertos, porque xa levan 60 e pico, non? Sí. Seguen tendo a humildade da xente que caracteriza a xente xove. Sabes, por exemplo, cando hubo un momento que como que non dábamos posto ben o sonido, tal, e empezaron a notar como que estábamos un pelín nerviosos nós. E xa no momento xa notamos que eles tamén empezaban a poñerse nerviosos, que lles jodía que non estiveramos cómodos. E ese rollo de manter esa preocupación, non, polo grupo que está aí, ese factor humano, a mí me parece boa hostia, sabes? Aparte de que, bueno, intentan facelo da hostia, e o fan da hostia, sabes? Sí, sí. Sí. A experiencia foi xeñal cos rapaces de Envil. A verdade é que fai un traballo increíble, o sea, e estar todos os domingos gravando bandas así dese xeito e apoiando tanto. Se antes falaba da crise da escena, igual das salas, que hai moita oferta, que hai moitos grupos, somos moitos artistas, pero igual faltan espazos onde poder ubicarse e tal. E agradécese moito o traballo da xente de Envilo, porque, bueno, un escaparate perfecto, non? Para poder facer unha performance, para que a xente te vexa, que hoxe en día o visual é moi importante tamén, e estivemos moi cómodos con eles e que, a pesar de todo o tinglao que levamos nós de sonorización tamén e todo eso, que, bueno, eso, pero eso foi culpa nosa, non, non dos rapaces de Foi aquí. totalmente nosa culpa, Sí, vamos, que a xente soe facer minimalista aí. sí, Nos nos fomos fomos con con todo todo. total. Vos dixeches, nos aquí a saco, aquí nada de medias tintas, aquí somos Sí, así con toda esta con cacharrada, dos. pois vamos a levala. Sí, tío, sí, tal cual. Claro, lles metimos unha embolada que é de flipar, pero aínda así moi ben, moi guai.
Moi guai, tío. Eu recoñezo moitísimo o seu traballo porque eu levo 4 anos facendo isto, é só unha videochamada que non é tanta carallada, e eu comprendo e entendo que o que fan, joder, ten moitísimo mérito. De feito, teño aí pendiente de cuadrar con eles tamén para que veñan por aquí por a Canle e expliquen todas estas cousas que hai un pouco detrás, non? Como é o que non vemos, porque ao final nos o que vemos é o que publican e non todo o que hai detrás. Pero, joder, ten moito mérito porque ao final, pois eso, o meu poñemos as cámaras, poño aí unha canle de YouTube e xa está, como quen di non ten nada, xa está, punto, non hai máis. Pero o seu hai moitas máis cacharradas e moitas máis cousas e joder, que non é simplemente poñer unha cámara e que toquedes, sino que hai o que dicías, non? Que ten que sonar todo ben, ten que estar todo ben cuadrado, ten que estar todo moi mallado para que se publique, porque ao final que como sempre digo, non, unha videochamada como esta, pois que a cámara non é perfecta, algún dos que está ao outro lado, non importa tanto, porque ao final pois importa a mensaxe en sí, e con que o micro se escoite, pois casi chega, pero claro, neste caso, se vos ides a tocar e sona como un Cristo, pois para vos aí sí que sería como, joder, fomos a facer isto, publican isto, e que mal sonamos. Claro, claro, sí, sí, evidentemente. Sí, eles A ver, fixeron... hai produción detrás, claro, é que é así, Que non tío, só sabes? non só van gravar ali os domingos, é que despois hai un traballo de posproducción, bueno, de preproducción e posproducción, sabes? Eu non sei, a verdade é que non sei como fan, o sea, é unha labor increíble e sendo rapaces novos e tal, moi ben. E despois mola moito o sitio en sí, a Tobeira, A que Tobeira tamén é a eu puta non hostia. o coñecía e é unha maravilla. Eu cando entrei ali flipei, sabes? E moi acolledor tamén e bueno, que genial, moi contentos coa experiencia. Eu ese sitio a Tobeira de Oza, eu o coñecía xa de fai tempo, non me queda cerca da miña casa, eu vivo aquí na Coruña, pero non me queda cerca, entón, pois, ao final de unha cousa e outra, pois non vas. E fun fai unhas semanas a ver o concerto tamén eu creo que xa podo considerar amigo, porque xa falamos moito, pasou 2 veces pola Canle, da Tun Blanco, que veu aquí a presentar o seu disco e o presentou precisamente na Tobeira de Oza, que feito os rapaces de Envilo tamén lle fixeron unhas grabacións para ter cousiñas que publicar e demais. E claro, vin o sitio e digo, joder, vaya escenario guapo, o principal onde se pode montar para tocar, vaya escenario guapo, vos montan a vos, como é o sitio, a librería en sí, todo, a cantidad de libros que hai ali, e dixen, joder, que guapo ter un local así nunha cidade como a Coruña, o sea, eso é unha pasada. Eso mola moito. Sí, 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 dende logo. Mira, falemos da vosa música. Falamos un pouquiño de onde fuxes a gravar, de por qué destas cousiñas. Un primeiro sinxelo titulado Acto de Fe, que foi un pouco premeditado. O feito de acto de fe de este é un acto de fe no que facemos. Ou é un pouco foi casualidade o elexir ese tema. Esa foi unha lectura que fixo Michel de Solo Folar, sonache? Sí, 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 sí. Que nos fixo unha pequena crónica, non, de cando sacamos o single e facía esa reflexión, non, en plan, escoitou tal e dixo, será un salto de fe ese cambio, non, de maneira para Pulpa creendo neste novo camiño e tal e bueno, o tema non creo que non habla en sí diso, pero bueno, podes extrapolar tamén a este Bueno, en parte sí, novo, oye, bueno. en parte sí. Claro, Mm. eu teño que dicir que non lin esa referencia, o sea, foi a lectura miña, pero creo que un pouco con que sepamos un poquinho de vos, non é entre comillas sinxelo chegar a esa conclusión, porque claro, o cambio de nome, cantar en castelán, salides con ese sinxelo como, hostia, pois igual sí que hai aquí un pouquiño de acto de fe porque ao final son moitos cambios os que estáis a facer, me refiro, non? É como, joder, confiades en vos, un acto de fe de confiamos na nosa música, como dicíamos antes.
Sí, a min parece unha boa idea arrancar o disco. Bueno, a idea de arrancar o disco con esta canción foi de Guille Mostaza, pero a idea de facer un tema dirixíndote ao público, entendes? Aos que te van a escoitar, non? Claro, ti cando, sobre todo cando és unha banda pequena, que estás acostumbrado a tocar para, bueno, nos sitios de donde tocamos todos os grupos pequenos, tío, que ese lugar onde tanto che chegan 40 personas como a 16. Eu personalmente sempre tive un problema co medo escénico. Por qué? Pois porque realmente nunca ninguén chega a recoñecer de verdad, este é un gran artista, entendes? Non é como cando chega pois eu que sei, un gran grupo, entendes? Que xa todo o mundo lle come o nabo, o tipo sabe que a vai petar e tal. Entón, eu creo que é algo que lle pasa un pouco a todos os artistas pequenos, que é ser capaz de romper esa barreira co público, sabes? E conectar e romper co medo escénico. E Acto de Fe vai diso, sabes? De ser capaz de creerse diva a pesar de todo. Hostia, o sea, moi guapa a explicación, eh? O sea, Sí, que moi mallada, moi, sí, sí, sí. sí. É fácil de entender así, sin dúbida. Porque, oye, jodido non a elección dos temas. Porque ahora, 14 de febreiro, saliu este tamén un segundo sinxelo, pero elexir a orde, os tempos, falamos un pouco antes, non? Estas jodiendas tamén de que sale ahora, que non... foi complicado, porque ahora imagino que despois deste segundo lanzamento haberá igual outro lanzamento, non? Haberá un proceso xa marcado de como ir presentando o traballo. Foi moi complicado chegar a ter unha estrategia un pouco de como ir presentando vos ao público. O que foi difícil foi ir cedendo, porque ao principio tiñamos todos clarísimo cada unha a súa idea. Eu hubo que ir relaxando un pouco, porque claro, a ver, é que é normal, cando pos tanta ilusión nun proxecto, algún rociño hai. O que pasa é que eu creo que o que fixemos basicamente foi baixarlle un a todos e chegar a puntos en común, sabes? Sabes, quizás eu habría sacado outro tema, pero estos temas que fomos sacando son os que máis votos tiñen entre todos. Eu creo que é basicamente iso. Unha democracia, ao final, unha banda é así, non? Hai que... Un ten que ceder a mellor no... Pois este lanzamento facemos así, outro ten que ceder a hora de este tema entra no disco, este non. É un pouco esas cousas, non? É o bonito dunha banda porque hai moitos para elegir e ao mesmo tempo un pouco jodido, non? Porque é como, joder, eu quería isto, pero bueno, ao final estades os que sodes para isto, non? Para tamén aconsellarvos entre vos e chegar a ese punto en común. Claro, claro. E que encontramos en Sí, este sí. segundo lanzamento? Que estamos escoitando? Que estamos disfrutando? Enerxía. Eh, Este é máis enérxico e cortiño. e Así ten como un Acto de riff Fe, aí creo que tiña unha obra así un pouco de todo, non? Unha ponte tamén moi elaborada, unha temática un pouco distinta, pero Espejo é energía e ritmo, o sea, máis directa, non? Máis ao pé, digamos. Pero, bueno, que che contener son máis detalles da letra e eso que é o que se ocupa el e ten máis referencias. Bueno, é un pouco ler a vida entre líneas, non? É do que vai. Que moitas das cousas que facemos as facemos porque aprendimos a ignorar outras cousas, entendes? Que son máis importantes. Entón, pois vai diso un pouco. Aprender, o sea, desfacerse da influencia de todos os déspotas que queren influirte e facerte pensar como eles queren e decirles vai tomar polo cu, non?
Teño capacidade crítica e teño capacidade para levar a cabo a miña vontade. Non, é un pouco eso. Por lo que vexo, sodes moi reflexivos, non? Moi de querer contar historias, de querer que pensemos, non? Que escoitemos a cancións e non sexan cancións vacías, non? Que non sexa simplemente unir palabras e xa está, senón que haxa algo, non? Que haxa chicha. Sí, a ver, é que son unha persoa bastante neurótica, tío, se che digo a verdade. Sí, cando compuxen o disco me din conta, ou cando fixen as letras do disco dinme de conta. Que sí, hai comeduras de tarro aí potentes. Eu como persona que se come tamén moito o tarro e ten os seus pensamentos e esas cousas, agradezco cancións vacías que simplemente me fagan bailar ou demais, pero agradezco moitas veces que me veñan cancións que eu escoite e diga pois mira, están dicindo isto, hostia, pois cuidado, espérate, que igual me interesa este mensaje para levarlo eu ao meu pensamento. Tamén está guai, eu agradezco tamén moitísimo este tipo de cancións que queirades dicir cousas, O sea, agradezco personalmente, vamos, moitísimo. Claro. Home, a ver, é que imagínate que alguén chegue a conectar, non, coas túas ideas. Eso é a hostia, tío. É que imagino que unha das cousas bonitas que oxalá poidades vivir con este disco, non? É que agora a xente vos escriba e diga, me sinto identificado con isto, ou despois cando empeces a presentar en directo, a xente vos diga, buah, nesta canción como me emocionei porque pensei nesta cousa ou tal. Non, eso tamén un pouco falábamos antes de non facerse ricos, ou é difícil facerse ricos, non todo o mundo vive da música, non todo o mundo é Nirvana, non todo o mundo ten este nivel, pero esas pequenas victorias, non, esos pequenos premios que a xente poidamos facer nosa a música que vos sacades, non? Eso é o que seguro que sería o primeiro premio que queredes conseguir, non? Sí, sí, por Eso suposto. Eso é a É hostia. moi agradable cando que además acabas un bolo e venche a xente e din, oye, esta canción chegoume por algún motivo ou che preguntan por curiosidade, pero aquí de que vai e tal, non sei que. Incluso é curioso que dentro da banda tamén hoxe teño comentado a Nelson, oye, este tema va desto ou interpreto esta cousa e me di, no, eso yo estoy pensando outra cosa distinta, pero cada un fai a súa interpretación, é bonito tamén a música, sabes, en certos pasaxes e tal, pois che levan a un sitio e a outra persona pois che leva a outro, sabes? E eu penso que estas cancións de Pulpa e tal vai un pouco por aí tamén, que podes coller certas perspectivas en cada canción, en cada letra. E, bueno, a letra nace dunha mente, pero tamén pode levar a outra persoa por outros derroteiros e eu penso que están ben nese sentido, que non son tan obvias, non, as letras. E ten esa riqueza. É que eso é o guapo da música, non? Eu dicía antes de cancións que fagan pensar, cancións que non te fagan pensar, pero que as que te fan pensar ou as que teñen mensaxe que cando algún, porque a mí me ten pasado, se alguén me ve todas as conversas tranquilos, non vou contar outra vez a mesma anécdota que xa contei en varias, pero a mí me ten pasado cancións que non teñen que ver, xa, de cancións de amor, eu pensar de amor de parella, eu levalas a cousas que non teñen que ver nin co amor. E despois telo dito a persona en cuestión, e dicirlle, mira, que eu penso isto. E dicirme, pero sabes que eu estou contando non, se a canción, a letra é clarísima de que estás falando desto, pero eu, na miña mente, estaba nun momento que pensei isto, e dicirme a persona, pois joder, pois gracias, porque estás dando unha vida moito maior a miña canción da que eu pensaba. Sí. Claro, tío, hai que deixar oco para que ti podas facela túa tamén, non? Senón, claro, non vas ter unha implicación emocional coa canción, senón de alguna forma a podes facer túa, como inte, claro. Mira, temos estes dous lanzamentos que non o dixen ao principio, pero, lóxicamente, na descripción do vídeo, tanto en YouTube como no Spotify, van a estar os vosos perfiles, tanto das redes sociales como das distintas plataformas digitais para que poidamos escoitalos. Pero que vamos a ir descubrindo a partir de agora? Que outras cousiñas veñen en camiño? Imagino, lóxicamente,
que non se pode falar de plazos específicos porque pois si pasan cousiñas ou demais non é porque, joder, estamos falando agora mismo dunha canción recén saída do forno, non vamos a dicir nada, datas de outras, non? Pero por ir poñéndose aí un poquinho aí a mel nos labios, que máis vai haber nese disco? De todo, moitas sorpresas. Mira, a verdade é que nos soltamos bastante a melena. De feito, a veces non nos trae problemas. Sí. Pois mira, eu creo que o que se vai encontrar é un disco fresco, cun toque, me jode decir canalla, sabes, pero irreverente, ten un toque punk, moi crítico coa sociedade de hoxendía, algún tema incluso está diseñado para ser difícil de escoitar, porque a intención é que todos nos sintamos identificados, moita crítica á sociedade out of the box, non pretendemos ter ningún signo político, nin facer ninguna clase de proselitismo de ninguna ideoloxía, pero damos moita caña. Eu penso que sí, que é o fundamental do disco. Ainda que se conten historias, pois son historias que che fan pensar en plan, hostia, me cago en Dios. Pois sí que é verdad, joder, isto non vai todo ben que pode ser, ou tal, sabes? Sen deixar de lado cousas moi brillantes e luminosas tamén, que ten a súa parte humana tamén. Sí, pero No disco Sí, algún tempo. hai Sí, algún pinceladas tempo. para deixar oco o a sea, outros. que o que está claro é que indiferente non vai deixar o disco a nadie, non? Por lo que estuve entendendo desas letras un pouco máis canallitas, máis de crítica, máis un pouco máis luminosas, máis así, pero que vai ser un disco que cada canción é distinta entre sí, pero todas teñen un pouco esta guía en común, non? Sí, a ver, tamén é que, claro, o pasar o castelán, eso, que sabes, a lírica é unha dimensión que ti cando fas música en inglés a deixas como nun segundo plano, non? O importante é casi toda a música. Entón, cando nos pasamos o castelán, é que foi moi divertido. Foi moi divertido. E saíron ideas, pois a verdade, eu penso que bastante orixinais, non crees, Julio? O Sí, sea, deuselle unha volta e aparte tamén logo o proceso con Guille na produción e tal. Estábamos cansados de escoitar as nosas maquetas e sí, Claro. vías algunha pincelada moi fresca, moi nova, moi investigando, non, camiños, pero ata que escoitas o disco en sí, como están hiladas as cancións e tal, dis, hostia, claro. Claro. O sea, colle outra dimensión incluso a maiores bueno, que estamos moi contentos co proxecto e a ver si cando saia, pois tamén a xente é receptiva e a ver se lle gusta. E imagino que sabes? sí, Tamén intentamos non tomarnos a nós demasiado en serio, sabes? Eu, por exemplo, son moi fan de grupos como Radiohead e tal, é un proceso que tamén viviron eles. O sea, non me vou comparar con Radiohead, pero digo, eu vendo entrevistas de Tom York, despois de gravar o OK Computer, o tío se dixo a sí mesmo, joder, que intensito, ¿no? O sea, igual tampouco fai falta tomarse a sí mesmo tan en serio nin con tanta épica. Eu creo que isto nos pasou un pouco a nós, eu penso que tamén pola idade, non? Que te vas facendo máis maior e dis, bueno, mira, igual sí que son un pouco intensito demais, vamos baixarlle unha. O disco ten bastante humor, e eso a min personalmente me mola moito. está guai. E o que dices, porque unha, non te tomas en serio, outra, dicías de que estades cansos de escoitar as maquetas, porque claro, unha cousa que non sabemos os que non compoñemos, os que non gravamos, os que non temos unha banda, é que hai cancións, lóxicamente non vos vou preguntar polo proceso
en sí de composición do tema, de como foi todo o proceso, pero hai cancións que igual salen dun día para outro e xa están malladas, outras que dan moitas voltas hasta que chegades a ese punto da maqueta, e claro, vos por que entrachedes agora con Guille, imagino que tamén el axudou a dicir, pois gravamos isto, centrámonos nesto, paramos aquí xa de darlle voltas este o tema, entre outras cousas, non? Pero é un pouco a putada de escoitar un tema, gravar ou preparar e estar no local de ensaio, darlle voltas e dicir, a isto, outra volta máis. E chega un momento que decides, joder, que casi aburrides as cancións antes de que están todavía no mercado. Sí. Bueno, aburrir ou o que é peor, te acostumbras a elas e logo cando no estudio che din, mira, isto non queda ben, mellor imos facer eso, levas unha hostia, pero buah, Nelson tiña que sair da cabina ali do estudio cando escoitaba. sí, Iba a dar unha como volta, tanto a pegaban, reflexionar. tío, buah. Pero por que esa melodía tiña que quedar aí, tal, sí. É Pero ao No, normal. final pero en temos plan, todo. cando che podan, tío, cando colles ti e dis, buah, que guitarra máis genial acabo de facer, e che din, mira, É que ten demasiadas notas, igual, O máis importante sinxelo que de mellor, e tú, sabes? Claro, sí. pero Sí, está por guai. exemplo, este tema que saíu agora foi unha canción espejo que levou moitos cambios. Por exemplo, é unha das cancións que empezou nun tempo totalmente distinto, evolucionou, pero moito. Eu penso a que máis evolucionou e ao final eu creo que das que mellor quedou do disco. Eu non tiña moitas confianza nela, sobre todo as primeiros voltas que diu, pero ao final, mira, pode que quedara moi chula. E depois hai outras que foron pues, máis directas, que Nelson sacou a maqueta un par de días e prácticamente quedou así, coa produción en riba Sí, de lógicamente. sonido e algún arreglo máis, pero que a estrutura era así porque xa saiu un tema redondo de primeiro. Ás veces ven dun lado, outras veces ven do outro, pero bueno, é bonito tamén. E xa para ir poñendo, encarando o final da conversa, imagino tamén que na vosa mente, igual que decía antes, non se poden a mellor dicir datas, ou si non o sei, pero hai vistas a presentacións, algún concertiño aí, tedes xa na vosa mente o feito de traballar de cara a que podamos vervos en directo? Sí, a ver, a idea inicial é seguir sacando algún single, polo menos un par deles máis, creo que non máis, se pode ser, e a ver si estamos traballando aí, a ver si ao final facemos unha autoedición do LP ou se xurde algún traballo con algunha xente para poder editalo. E entre mentres, pois temos xa algunha data aí un pouco amañada para o día 26 deste mes imos estar en Madrid nun proxecto que se chama Uns ciclos que fan na Burlitzer Ballroom, a sala, que nos convidaron aí a xente de Stereolikes que teñen que ver co sello Subterfuge e que bueno, que a ver como sae a aventura de Madrid. Tocamos con outros dos grupos e esa vai ser a primeira data ahora en nada. E depois que máis? Temos en marzo, día 8, está aí amañado tamén para tocar na Casa Branca en Santiago de Compostela, na asociación. E depois temos tamén, xa tirando a 1 de maio, en Canido, aquí en Ferrol, nos ciclos de Ferrol Records. E, bueno, algunha cousiña hai por aí. E estamos traballando niso, en conseguir datas e empezar a xirar. Que creo que falas ao principio esa complicación de buscar datas, pero que o que realmente queredes, non? Que volvexamos e, como volvo a repetir antes, quedarán as redes na descripción para que estemos atentos a todas esas datas. Tamén as poñerei eu aí na descripción as que xa tedes así confirmadas
para que vayamos, a ver se me coincide, por exemplo, a de Ferrol, que me puides acercar a veros, porque todo o mundo que pasa por aquí pola Canle, xa van máis de Uns cuantos. 100 ou máis, sí, uns cuantos máis de 100 grupos e solistas. Todos vos teño que ver, se non vos vin antes de pasar pola Canle, vos teño que ver unha vez en directo. Despois igual non me gusta e digo, bueno, pois se coincide, coincide, se non, pois non repito. Pero por lo menos unha vez, porque claro, Que presión, Dios mío. que eu digo, oye, vides pola miña casa, eu teño que ir pola vosa casa, que cal é a vosa casa? Os escenarios, os locales. Pois eu teño Sí, sí. que facer esa visita porque sempre me gusta e como sempre digo, eu a todo mundo lle animo. Escoitad a música nas plataformas digitais, si se editan en discos ou en vinilos, escoitadias tamén desa maneira, pero sobre todo ir aos directos. Que os directos, verdad, porque grabado, se a mellor non ten que gravar na súa casa, non ten os medios perfectos ou calquera carallada, pois pode sonar moi guai, pode sonar moi mal, eso depende non as circunstancias. Pero os directos é onde a música adquire vida, non? Falamos antes de que as letras na cabeza de cada un adquire un significado, pero a música en directo é onde dis ti, joder, esto sí, aquí está la caña, aquí está la chicha. É onde ves con que bicho estás tratando, sí, é así. E ademais para ben ou para mal, non? Cosa que dis ti, joder, que guapo sona en estudio, e despois vas e dis ti, pois igual en directo falta traballar algo ou non te engancha polo que sexe, que pode ser moi bo en directo, pero non te engancha. E de outra forma dis ti, porque a mí me pasou con algún grupo, non me mola moito, e despois vas a verlo en directo e dis ti, joder, pero Brutal. que é isto? E despois volves a escutar o de estudio e dis ti, pois sí, espérate, sí, isto está guapo. Sí, nos comemos moito a olla tamén nese aspecto de intentar agora preparar o directo para que dé a talla, non? E é complicado porque a grabación ten moita chicha, sabes? O facemos, eu penso que o facemos. Pero a intención está aí e eu creo que vai saír ben. O sea, os ensaios están, creo Sí. que vai pa diante e que pode sorprender, non? E os ensaios, últimamente me estou preguntando moito isto, non sei por qué, pero os ensaios son sempre serios, son de ides a tocar de primeiro en segundo ata o final, ou hai esos ensaios de que faces de todo menos ensaiar? Como sodes vos aí nesa parte oculta? É que os ensaios son para que saiga todo da hostia. Somos o que facemos é perfeccionar nos ensaios. Logo, despois dos ensaios, Aí eso xa, xa é outra cousa. Claro, sí. Pero o rollo de ir a ensaiar de carallada, non, porque mira, tío, a verdade, o tempo acaba sendo ouro, entendes? Eu teño 2 cativos, teño unha vida xa bastante chea, como para ir ao local de ensaio a monear, sabes? O local de ensaio vai ao local de ensaio. Que logo queres tomar un par de birras antes de volver para casa, bueno, aí xa é distinto. claro. Mira, falando de birras, falando de o que se fai despois dos ensaios, e xa para poñer prácticamente o broche de ouro, eu antes dixen un tempo, pero non vos preocupes, queda unha hora máis de conversa, vale? Isto facemos unha horiña máis. Non, que va, xa poñemos xa vos poñer o peche, pero vou facer agora o test propio, típico daqui da Canle, as preguntas que todo o mundo leva tal cual e as preguntas que van a definir, porque vos ahora mismo sois a representación de Pulpa, sodes a cara visible neste momento, e do que vos respondades vais saber se o voso grupo é un grupo de psicópatas ou é un grupo de xente que non é psicópatas. Non vou dicir de xente normal. Non o fagas, somos psicópatas. Espérate, porque aquí salen Dirás por cosas ti. moi raras. E de saber, porque vedes as preguntas, eu sempre digo, son preguntas típicas, como as de Broncano, pero eu nunca pregunto os cartos, porque preguntarvos a bandas que estás empezando proxectos que levades 2 días, neste caso non, como Pulpa, non, preguntar por cartos é como, joder, pois igual me decides menos 10.000 euros, ou menos 20.000, ou menos 50.000, e tampouco é plan de afundirvos a vos
encontrar estas cousas, e non pregunto o das relacións sexuales porque igual me respondedes algo e me afundides a min na miseria, sabes? Digo eu, joder, eu pensaba que estaba mal, pero que estou peor todavía do que eu pensaba. Entón, eu teño estas outras preguntas que son preguntas culinarias, vale? Teñen que ver con comida, que eu encarguei estudios a universidades como a de Ponteceso, a de Arteixo, a de Carballo e a de Narón. Cuidado esas universidades punteiras Bueno, que hai ojito. aquí en Galicia, As mellores, as sí. mellores. Primeira pregunta. Ahora, ben moi ben para as horas que estamos, igual xa, nas que estamos grabando isto, igual xa cenáchedes, non o sei, pero supoñamos que non cenáchedes. Tedes dúas opcións para cenar. Cereales con leite, única e exclusivamente cereales con leite que tedes na casa, ou a vosa comida favorita. Que pasa? Que a vosa comida favorita tedes que ir media hora baixo a chuvia a un local que vos vai facer a vosa comida, volver baixo a chuvia a casa e comer esa comida que foi feita en unha cociña de dudosa limpieza. Que preferides? A comida favorita, aínda con estas circunstancias, ou uns cereais con leite? Eu entre semana eu apaño con cereais con leite. Non me complico. Eu no día de hoxe. Despois noutra ocasión igual. Sí, o que sí, o feito de que a comida este feita nun sitio onde haya cucarachas, tampouco me importa demasiado, tío. En peores sitios comimos, verdad? Seguro. Sí, mi casa, por exemplo, a miña En casa. outras circunstancias. Eso non sería o problema, non? Sí, pero eu supoño que diría, a ver, un día como hoxe, por exemplo, sí, os cereais. Vale, pois outra situación. Poñamos, por exemplo, que estáis ensaiando, quedades todos xuntos, tal, pedís unhas pizzas. Comedes unhas pizzas e despois ides a tomar algo por aí. Ides tomar de noite unhas bebidas espirituosas, os que tedes fillos, pois se vos permite unha noite de holgorio por aí, estades libres, os que non, pois tamén poden ir, tomades unhas bebidas espirituosas ou non, hai cada un o que queira, e volvedes e tedes uns anaquiños de pizza que sobraron desa cena que fixechedes. Primeira pregunta, contemplades, cando se volve un de madrugada, non? O primeiro da mañán, sempre suele haber un poquinho de fame. Primeira pregunta, contemplades comer esa pizza que sobrou do día anterior, sí ou non? Sí. E agora ven a pregunta clave, e esta é a que marca casi o resultado de todo o test que vos estou a facer. Fría ou quente? Estando borracho, Fría. fría. No, o sea, pero non tedes dúbida, non? Non hai dúbida ninguna. Fría directamente. Borracho, sí, claro. Vale. É que sabedes que hai xente que ainda estando borracho e chegando así con moita fame o quenta no microondas sen ningún tipo de dúbida. Xente horrible. Queda churrumida, queda mal. É que, Sí, O sí. seu sería quentala no forno claro, outra vez, pero aí sí, ponerse lóxicamente. borracho a quentar o forno é un peligro. Sí, a ver se vas quedar dormido e despois vai arder todo. Te quedas sopa aí. Eu nin confirmo nin desminto que unha vez igual un poquinho de fume saliu dunha pizza que quentei. E xa non o volvín facer nunca máis. Pero igual, bueno, eu non, un amigo, un amigo, fálteme Dios. Vale, No, claro. tortilla de patacas, con cebola ou sin cebola? Con. Con. Indudablemente, sen dúbida. Sí, psicópata, ya, psicópata. Home, que non teña unha tonelada como a empanada, pero Pero que teña aí sí. Sí, cebolilla. o tipo tamén, sí. E feita, Aí sí. ou moi feita, ou ese estilo Betanzos? No Un seu pouco punto. feita, pero non Betanzos, Un intermedio. sí. Ya. Que este así, que parezca así que está como mazacote, Uvas. pero que abras e caia un pouquiño de oviño, non que haya aí... Calla pulpa aí. Pois, teño pois efectivamente, mira, que haya pulpa. Claro, no voso caso está moi justificada esa resposta. Claro, no voso caso está moi justificada, lóxicamente. Pois mira, teño que dicirvos que sodes un 5% psicópatas, únicamente. Ai, Porque sodes pechados pechados non, pero preferides a cebola por riba
porque a pregunta normal, a resposta de personas que non son psicópatas é con cebola ou sin cebola, me dá igual, me gusta la tortilla. Pero preferides a cebola un 5%. Como preferichedes os cereais con leite, máis nestas circunstancias, pois non so de psicópatas, e a clave de todo, porque eso é un 75% de psicópata, o de microondas. Automáticamente dixechedes fría, co cal sodes un grupo que non son un 5% de psicópatas, que non está mal, sempre hai que ter un poquinho de Unos osos. psicopatía. Home, eu esperaba máis, tío, eu esperaba máis, pues, estou un pouco decepcionado. A ver se dixeches o da fría pensando que eso era bo e resulta que eres psicópata. Claro, claro. Claro, Pois, os psicópatas son maquiavélicos, non? de todas formas, Manipuladores. un pouco de psicopatía sempre está ben ter un pouquiño. Eso está ben. Que senón tamén persona que non é nada psicópata, que persona que é perfecta, desconfía tamén un pouco dela. Eh, Claro, son. Pois, rapaces, non vos quero quitar moito máis tempo. Como dicía ao principio, e xa que Alberto non puido estar hoxe aquí, como se vienen máis lanzamientos, como se vienen, oxalá que moitos máis concertos, oxalá que poidades sacar ese disco xa sexa autoeditado ou oxalá na compañía de alguén. Non me echedes agora, por exemplo, a xente de Ferro Records ou os de Subterfuge que están por aí, oxalá algúns deses, por exemplo, tamén se animasen a iniciar a aventura con vos, que, oye, xa que estades aí con uns e con outros, pois non estaría mal. Me parece, de feito, dous tipos de grupos que funcionan moi guai con bandas que están comezando, que teñen moi boa filosofía de como facer música, o sea que oxalá cunha delas poida ser. Esta é a vosa casa para o que queirades, para o que eu humildemente no meu pequeniño rincón, no meu pequeniño radar, pois poida axudar a que a xente tamén vos teña no seu radar, e estaremos atentos a todo o que vayades facendo, todo o que vayades sacando. Non sei se queres dicir así algunha última cousiña, así algunha última despedida ou a mensaxe para toda a xente que nos escoitou ou que pode escoitar isto, de que vos vayan a escoitar, que vos den a oportunidade, algo así que queirades dicir. Sí, pois nada, que moitas gracias pola entrevista, o primeiro, e pois que a xente veña a vernos, hostia. Sí, Sí, que va a pasar un bo rato. claro, que veña a vernos a nós e que vaya a salas, que vaya a eventos a descubrir bandas novas, Sí, que a sobre todo escena que se veña a non vernos. se a escena se non morre. Entón, Mm. gracias a ti, Daniel, por facer este traballo tamén, que é moi importante no que estamos falando da escena, e que eu pasei no moi ben este rato contigo, e cando queires, pois volvemos a quedar, e se pode estar o resto da banda, pois genial. Vale. De feito, xa vos adianto que estou aí, oxalá se sale, cruzo os dedos e podo facer aí algunhas cousiñas presenciales, que estou facendo algunhas sueltas, porque o tempo e os cartos meus e a parafernalia toda que hai que levar, pois non me dá para máis, pero oxalá que a próxima poida ser presencial, e senón pois con todos en videochamada, pero que este toda a banda ao completo, e que falemos aí tamén de máis cousiñas. A toda a E, xente que e, vi. está, e estás convidado aos concertos tamén, se queres, Eu xa por te digo suposto. que eu a Ferrol, se todo vai ben, vou tentar ir, se non, pois, Molaría. se oxalá veñades por aquí por Coruña ou algún outro, e tentarei polo menos ir unha vez, e non sei que me dá, que creo que vou a repetir. Non sei que me dá. Teño esa sensación Ojalá, de que pode ser, Ostras, de que pode ser. E a toda a xente que viu a conversa, se vienen cousas moi guapas de aquí a final de tempada, xente. Hai bandas que van vir por primeira vez, outras tantas como Vela Palma, que van volver por aquí, que nos nomeaba ao principio, e van a vir por aquí, e outras sorpresas que tamén eu tamén teño sorpresas, xente. Eles teñen sorpresas nos seus discos, e eu tamén teño sorpresas nos invitados e en outros contidos que tamén, pouquinho a pouco, ides ir vendo nas distintas redes sociales. Como sempre digo, e como xa dicía Juli, id a sala, xente, id a ver música en directo, dade oportunidade a todos os grupos
que sempre pode haber algún que vos sorprenda, sexa para bailar, sexa para pensar, ou sexa simplemente para disfrutar da música, porque a vida sen música é unha puta mierda. Adiós, xente. Chao, chao.